Rita, non queremos ser un obstáculo no que sexa que estás pensando, pero non me parece boa idea que andes vagando por aí sen un punto de referencia. Quero dicir nós ou el, sinalando a Froilán. Alguén. Corres o risco de perderte nos soños, sábelo. Eles non, pero ti tes que sabelo. Sabíao, e por experiencia propia, ademais, aínda que tamén sabía que ter un punto de referencia tampouco o evitaba por completo. Desperta! Desperta! Berraba Priscila embaixo, con voz tranquila. Desperta! Dos meus pais sabía que unha vez estiveran alí. Meu avó non falaba moito, non dicía nada, pero eu sentía-os preto. Igual era certo que me abandoaran, aínda que eu non o percibía dese xeito. O silencio do meu avó non me permitía dar resposta ás preguntas dos nenos da escola, tampouco aclaraba as miñas dúbidas de adolescente, nin, por suposto, explicaba os meus soños. Non supoñía que fose raro. Pensei que era outra reacción fisiolóxica que non se comentaba en público. Vivíamos lonxe das casas de pedra, preto do centro, no último piso dun edificio pequeno entre supergangas e o garaxe para coches pequenos. Meu avó traballaba no primeiro piso, montaba na casa pezas para a tenda de xoguetes. Non facía xoguetes. Só completaba uns menos vellos con pezas doutros máis estropeados que non se podían vender por moi desesperadas que estivésemos por mercar. Non había fotos de ninguén, nin de meus pais, nin de miña avoa, e, se houbera máis fillos ou mulleres ou homes, non quedaran retratados naquelas paredes, nin nos libros de fotos, nin en ningures que non fose a cabeza de meu avó e as miñas vagas lembranzas. Desperta, insistía Priscila. Non tiven que contarlle a ninguén o dos soños para decatarme de que non debía. Soñeino. Sen saber que era ela, soñei con Priscila. Traballábamos para a mesma empresa, non no mesmo sitio. Recoñecín a súa voz sen escoitala antes. Desperta dunha vez, berraban baixo. Seguro que foi casualidade, aínda que a nós nos guste dicir que foi o destino. Chamou para preguntar se tiñamos un pantalón que lles faltaba e que supoñían que nolo trouxeran por erro. Nunca ninguén se preocupara. Normalmente cubríase un formulario e remataba no despido da persoa que metera a zoca. A miña encargada mandoume levarlo, con certo desprezo. Que sentido tiña preocuparse tanto por un pantalón? A min gustábame soñar. Miraba o horizonte con morriña do que había despois da liña. Supoño que esa era a ansia que me deixaba despertar polas mañás. Meu avó sabíao, nunca mo dixo, pero sei que o sabía. Debía mover nos ollos. Coincidía ao punto de máxima tristura cun xoguete raro que fixera con pezas desbotadas incluso dos restos que tiña que aproveitar. Por dentro, os xoguetes eran de cores. Cando a tiven diante sentín o mesmo que sentira ela ao chegar ás casas de pedra, o que sentía cando estaba co avó, o que sentíamos todas. Sentín que chegara á casa. «Ah, estupendo, gracias», dixo collendo o pantalón e facéndome un aceno para que marchase. Marchei, pero non esquecín aquela sensación. Aproveitei o día que pechamos para equilibrar as ventas das outras tendas e fun, sen saber moi ben o que estaba facendo, esperala. Nunca saltara o toque de queda, e a primeira vez foi sen decatarme. Priscila fora á súa casa. Eu agacheime no único portal que atopei aberto. Esperaba, non a que pasase algo, senón a decidíame a entrar. Non o dei decidido, non era boa idea. Quen sabía como ia reaccionar ela, ou eu? Quen sabía se había máis xente nesa casa? De súpeto, un coche da Garda Amarela cortoume as ás e retívome dentro de aquel portal ata que se fixo de noite. Durante horas non souben que facer. O coche volvía a pasar. Ao pouco dunha das voltas da patrulla, Priscila saíu do seu portal. Tranquila, como se fosen as 2 da tarde. Seguina, non só polo interese que despertara en min, senón por sair dunha vez daquel portal que ulía a escuridade. Seguro que se decatou, pero non mirou atrás ni unha soa vez. Nas casas de pedra botou a correr e perdina. Nas casas de pedra sentín paz. O silencio era acolledor, a humidade era a precisa. As casas deixaban ver o ceo. As rúas, labirintos. Cheguei ao chabolo. Dentro non había gran cousa. Quedei dormida enriba da mesa. Soñei que voaba. Tes que despertar, insistía Priscila embaixo.